Hoxe tráigovos o libro O diario violeta de Carlota, escrito por Gemma Lienas. Carlota é unha rapaza que vive cos seus pais e co seu irmán. Polo seu aniversario, a súa avoa Isabel regálalle un diario rosa cunha mancha violeta no medio. Carlota síntese decepcionada e non sabe que facer con el. Entón, a súa outra avoa Ana dálle a idea de facer un diario feminista. Ao principio, Carlota pensa que xa non hai machismo e que hoxe en día os homes e as mulleres teñen os mesmos dereitos. Pero cando comeza a observar mellor ao seu redor, dáse conta de que non é así e comeza a escribir no diario. Nel vai anotando todas as situacións machistas que ve no día a día. Marcos, o seu irmán, axúdalle e xuntos crean a COMI, a Asociación contra os Modelos Impostos, onde Marcos, Carlota e outros compañeiros se reúnen para loitar contra o machismo e buscar a igualdade entre homes e mulleres. O personaxe que máis me gustou foi Carlota, porque é unha rapaza moi lista e que loita pola igualdade e contra o machismo. Tamén me gustou moito Marcos, o seu irmán, que non dubida en axudala e tamén pon as gafas violetas, para darse conta dos actos machistas que hai na vida cotiá e das que casi non nos damos conta. O personaxe que menos me gustou foi Lola, unha veciña de Carlota, porque opina que hai que loitar contra os homes cando esa non é a solución. Este libro gustoume moito porque me enseñou moitas cousas e datos que non coñecía antes de lelo. O vocabulario é moi sinxelo e ao final do libro hai un glosario por se non entendes algún dos termos. Recomendaríallo a calquera persoa que opine que hoxe en día non hai machismo e que os homes e mulleres teñen os mesmos dereitos, xa que te axuda a decatarte de que non é así e que debemos loitar unidos para conseguir a igualdade no mundo. Gemma Lienas Massot naceu o 16 de xaneiro de 1951, polo que actualmente ten 73 anos. É unha escritora e política española. Outros libros dela son O diario azul de Carlota, O diario amarelo de Carlota ou O diario vermello de Carlota.